Navegar por internet a alta velocidade mentre se viaxa en avión vai deixar de ser un luxo. A partir do ano que ven, Iberia, por exemplo, ofrecerá este servizo grazas a un contrato coa compañía de satélites de Elon Musk e promete que vai ser de balde para todos os pasaxeiros. Non sabemos estar desconectados. O teléfono é algo así como un apéndice do noso propio corpo. Por iso a desconexión obrigatoria durante as horas de voo é para moitos un momento zen. A mí realmente me parece unha desconexión total. E é que aínda que algunhas compañías ofertan internet nos seus avións, a hora da verdade é unha quimera. Prácticamente sirve para actualizarse un pouco no WhatsApp, pouco máis. Es como si no lo tuvieran porque no funciona bien. Isto vai cambiar en breve. Algúnas aerolíneas, entre elas Iberia, xa anunciaron internet de alta velocidade e de balde a todos os pasaxeiros para o ano que ven. Sería máis ameno o viaxe. Actualmente a velocidade que temos é aproximadamente 0,1 megabit por segundo e isto ofrece 450 megabits por segundo, que é moitísimo máis. Pero para repartir entre todos os usuarios do avión. Non é unha conexión de fibra óptica como a que temos na nosa casa se vivimos nunha cidade e temos fibra. Simplemente por manter un contacto coa familia cando estás nun viaxe e demais, para que sepan que estás ben. Starlink, a compañía de satélites propiedade do multimillonario Elon Musk, é quen o vai facer posible. Starlink está avanzando moitísimo na instalación dunha rede potentísima e moi condensada, moi extensa de satélites de baixa órbita. Satélites non xeoestacionarios que voan simultaneamente ao redor de todo o planeta e que garanten cobertura en zonas remotas mesmo por riba das nubes.